Primeira visita do novo goberno da Deputación de Pontevedra ás recentemente inauguradas novas instalacións de Cáritas Arousa. A deputada de Igualdade e Benestar Social ofreceu á entidade o apoio da institución provincial. Animou os seus membros a que concorran a unha liña de axudas da Deputación destinada a entidades sen ánimo de lucro. Ahora mismo van a salir as novas axudas e queremos vir a informarles porque fai un tempo que non accede Cáritas Villa García as axudas e o noso compromiso, como decía, é total e por iso vimos a ofrecerlle para que non perdan estas axudas que van a salirse a finales deste mes. Dende Cáritas agradeceron este primeiro encontro avanzando a súa intención de concorrer a esas subvencións provinciais. Si podemos optar a esas axudas, pois de verdad que para nosotros é algo maravilloso, moi agradecidos porque boa falta nos fan, porque cada vez, por desgracia, pois temos máis personas que atender e, bueno, estes servicios son moi importantes en esta comarca de Arousa que abarcamos 5 concellos, 27 parroquias. Nestes momentos, Cáritas Arousa atende unhas 150 persoas de forma directa, destacando o grupo que acude ao comedor. No comedor atendemos unha media de 40 persoas diarias que os fines de semana poden ser hasta 60. Logo a diario, pues a traballadora social atende pues esos servicios da higiene, de lavandería, de bueno, pues de facer un balance do que cada persoa necesita, de facerlles un seguimento. A maiores disto hai que sumar outras moitas familias, a casa da acollida de San Cibrán, onde hai nestes momentos 14 persoas, ou os usuarios do comedor sobre rodas que reciben cada día o xantar no seu fogar.